señor Feijóo, imos de falar da radiografía dun país que vostede está a destruir e que os datos, ademais, así o reflicen. Cando vostede chega ao goberno da Xunta de Galicia, hai 5 anos, había unhas cifras de emprego industrial que, dende que chega vostede, comeza a destruir. Efectivamente, no día de hoxe, o balance é de 55.500 postos de traballo menos no tecido industrial. A media galega sitúase na destrución de 1 de 4 postos de traballo frente á media do Estado español de 1 de cada 5 postos de traballo. Pero non solamente eso, é que a súa media de destrución de emprego industrial hoxe é do 27%. Non o di Alternativa Galega de Esquerda, o di a EPA, que fala alto e claro sobre o seu proceso de destrución masivo. A media, cando vostede chega ao goberno da Xunta de Galicia de destrución de emprego industrial, era do 4%. E a media estatal daquela, señor Feijóo, era do 11%. Hoxe vostede sitúa a destrución do emprego industrial 13 puntos por enriba da media española, señor Feijóo. Algo estará facendo mal o seu goberno e particularmente esa inacción da política industrial de Galicia. E que o máis grave respecto do sector industrial e particularmente do seu fracaso, que é o sector naval, é que vostede construiu cos seus asesores unha grande estafa electoral. Claro que vostede non goza de legitimidade a pesar de contar con a maioría absoluta desta Cámara. Non goza de legitimidade porque mentiu a cidadanía deste país. E llevou a lembrar algúns datos que vostede daba. Fíxese, mire, unha grande estafa. En abril vostede anunciou a construción deses xa, non sabemos que chamarles, 2 floteis para Ferrol e para Vigo. O 24 de maio, señor Feijóo, prometeu 14 remolcadores. En xuño prometeu 2 quiniqueros. En setembro chegou a afirmar que teríamos máis de 3.000 traballadores no sector naval. No debate co señor Pachi Vázquez prometeu e dixo que xa neste ano estaríamos cortando chapa no sector naval. Dixo despois, señor Feijóo, que non ensinaba os contratos de Pemex porque estaban amparados polo segredo. Agora xa soubemos por PMI que efectivamente non había contratos, que o desmentiron. E ademais soubemos que era un proceso de licitación público. E ademais, señor Feijóo, soubemos tamén que vostede mentiulle a cidadanía galega toda vez que, efectivamente, probablemente, esperemos que non, non temos ninguna carga do traballo, de traballo para o sector naval, nin nas comarcas de Ferrol, nin nas comarcas de Vigo. Non sei se sabe vostede que vostede xa destruiu 6.000 postos de traballo na comarca de Ferrol e 9.000, máis de 9.000 na comarca de Vigo. Vale, e non sei se sabe, e remato, señora Presidenta, que en decembro en Ferrol saen á rúa 800 traballadores e traballadoras do sector naval. Señor Feijóo, diante desta grande mentira, vostede que vai a facer? Vai a rectificar? Vai a ir aos aceleiros de Ferrolterra a explicarles por que engañou a nosa cidadanía e por que mentiu sobre unha carga de traballo que era inexistente? Moitas gracias.